Agradecemento tamén que quero facer extensivo aos membros do xurado, como xa se falou anteriormente desta última edición, Ana Varela, Alba Cid e Anxo Mena, que tuveron, dende logo, a difícil labor de escoller entre o poemario de entre estes 64 que se presentaron ao concurso. Comeza logo un novo camiño da man dunha obra, coa intención e a ilusión de facer achegar ao público lector. Desde aquí, desexámoslle os mellores froitos para este esforzo. Salientou nesta obra de Carlos Carracedo Porto a existencia dun universo propio no que se entrelazan, son palabras textuais do xurado, tanto o mundo grecolatino, que está moi presente a través de diversas figuras e personaxes, como o mundo do anime. Eu nunca souben como presentar un libro. Sempre pensei que o máis apropiado sería dicir aquilo de abran e lean, a ver que lles parece. Así o librábame de traballar. Pero bueno, eu creo que é porque eu son un bo embaixador do Pérez Parallé, non? Eu sempre falo moi ben do Pérez Parallé e recomendolle a moita xente que ten libros, sobre todo xente que está empezando a escribir, que os presente o Pérez Parallé, non? E de feito foi este o caso, eu xa lera o libro de Carlos antes de que presentado o premio e dixenlle, a ver, presenta aquí o teu primeiro libro de poesía, se gañas, entras dentro das bases